Boas noites. Acaba de dicir o presentador que vou dicir unhas palabras. Voulles dicir, eu son da aldea como Balbino, dunha aldea do Ribeiro, nacemos no mesmo mes e no mesmo ano, no ano 1928, novembro do ano 28. Ele é moito máis vello que a mí, porque naceu a 1º de novembro e eu nací o 28 de novembro, por lo tanto é bastante máis vello que a mí. Pero somos da mesma quinta. E como son da aldea, hai unha cousa que nunca esquecín e que na medida do posible fun tratando de perfeccionar. E é a memoria para a canción tradicional, a memoria para os ritmos da tradición musical galega. E voulles dicir, teño bastantes anos, como acaban de percibir, e teño estado, poden creer que é así, en moitos actos, algúns moi semellantes a este que vostedes están protagonizando, pero poucas veces o pasei tan ben, tanto que parte do éxito do acto debes a min, porque cando cantaban desde Mini e Mero as pandereteiras, unha voz que andaba por aí que non estaba prevista era a miña. Por tanto, se algún día alguén fai a historia de Codeso e di que houve un acto musical moi importante e menciona as pandereteiras e menciona o Justo do Boi e todo iso, tamén teñen que mencionarme a mí. Saben vostedes, tanto as persoas da parroquia de Codeso como os organizadores, supoño que os extraordinarios organizadores deste acto, que aínda que é heterodoxamente moi longo, aínda podería ser máis longo, porque salvo os neniños que de vez en cando exercen o dereito de discrepar, a xente estaría aquí polo menos 2 horas máis. Eu non sei se vostedes saben que Codeso hoxe é a capital literaria de Galicia. E é a capital literaria de Galicia porque en Codeso está sendo homenaxeado un dos grandes escritores que deu Galicia desde que hai literatura moderna, desde hai 150 anos. Como saben, estamos celebrando o 60º, palabra que lle gustaba moito a Isa Díaz Pardo. Son os 150 anos da publicación de Cantares Gallegos, que é importante non só por ser o primeiro libro en lingua galega de Rosalía de Castro, senón porque é o libro fundacional, ou dito desde outra perspectiva, é o libro auroral da literatura galega. E desde esa hai 150 anos, certamente ten habido grandes poetas, grandes narradores, grandes dramaturgos, grandes ensaístas, pero é difícil atopar entre os 5, 6, 8, 10 escritores que están no cumio do Parnaso galego unha voz literaria das características de Neira Vilas, que non é só o narrador, aínda que moitas veces o narrador é tan importante que ensombrece outras páxinas súas, as páxinas memorialísticas, os artigos, os estudos, os libros de entrevistas, a poesía, etc., etc., etc. Sería eu mal amigo e sería mala persoa se non mencionase, porque é inevitable, o falar de Neira Vilas se non mencionase a Alicia Miranda, que xa nos deixou. Coñecínos físicamente o mesmo día, no aeroporto de Barajas no ano 72, cando eles viñeron por primeira vez a Galicia, ela por primeira vez e el por primeira vez desde que marchara para a Argentina no ano 1948. Pero desde aquela xa tiña, e non vou dicir hipérbole ninguna, 150.000 cartas de Neira Vilas ou algo así, senón 150.000, 149.000, 1000 arriba, 1000 abaixo, porque Neira Vilas eu creo que ten escrito millóns de cartas, porque Neira Vilas foi primeiro en Buenos Aires, logo na Habana, algo así como unha factoría literaria, non para falar das súas páxinas,
literarias, senón para enviar un libro, para ponerse en contacto con alguén que en Turquía ou donde fose, no sitio máis remoto do mundo, estaba interesado por un poema de Rosalía, estaba interesado pola nosa migración, estaba interesado pola República, estaba interesado por algo que concernía de algún xeito a Galicia. E esa é Oneira Vilas que escribe, esa é Oneira Vilas que dá información, esa é Oneira Vilas que de vez en cando sorprendíame traducindo textos meus casi non publicables na España franquista e que aparecían ali nun periódico que se chamaba na Habana España Republicana. En Neira Vilas, eu sempre insisto que Neira Vilas aparece en grande cunha magnitude extraordinaria no discurso literario galego con ese libro do ano 61, Buenos Aires, que se titula Memorias dun neno labrego. Eu teño que confesar que Memorias dun neno labrego casi me fixo ver o mundo non de outra maneira, porque se me permite que eu daquela xa era marxista, pero por primeira vez hai na literatura galega o protagonista dun relato que ademais conta a súa vida e que ve a vida desde abaixo, porque labregos na literatura galega, caseiros na literatura galega, campesinos na literatura galega, hai moitos. A literatura galega no XIX e parte do XX é unha literatura rural, no sentido de temática rural, pero nunca aparecera un ser humano que nos está explicando o mundo desde a súa condición de clase. Vostedes recordan aquel famoso chiste, que era unha cousa da vida de Castelao, cando unha neniña pequena lle pregunta a unha nena grande, porque nas aldeas non hai autoridades, nas aldeas non hai profesores, non hai doutores, non hai catedráticos, os grandes son os que saben, e os pequenos, eu tamén fui na escola neno pequeno e pensaba que os grandes, os de 13, 14 anos, sabían o casi todo. Por lo tanto, o que dixeran os grandes era o saber. E nesa cousa de Castelao, unha nena pequena pregunta a unha nena bastante máis grandiña, porque a grande é a que sabe. Que comerá o rei? Fíxense en Castelao. É dicir, este é un texto marxista, evidentemente. E a nena di comerá e non sabe. Puntos suspensivos. Comerá, puntos suspensivos. Comerá, non sai o complemento directo, porque unha nena que pasa fame, unha nena que come caldo ás veces que non ten unto, unha nena que en todo caso non come pan trigo, come broa, un mal pan de millo, que sabe ela do que come o rei, que comerá caviar, polo menos, digo eu. Entón, aquela nena, por fin, despois de moito esforzo, contesta, comerá sucre. O azúcar era o que se comía, o arroz con leite era o que se comía o día que había fume na igrexa, como se decía na miña aldea cando eu era pequeno. Era o que se comía o día da festa do patrón. Evidentemente, a nena está vendo o mundo desde a súa clase social. Ese é o Castelao demótico, que ainda non é marxista, ainda non fora a Unión Soviética, no ano 38, que veu un pouco tocado cando regresou en xuño do ano 38. E Balbino é curioso, porque eu sempre me pregunto será certo o que conta o noso amigo Pepe, que encontrou unhas follas escritas por un tal Balbino e ele o que fixo é pasalas a máquina, darlas ao impresor e publicar un libro, Memorias dun neno labrego, que ao parecer é dele, Xosé Neira Vilas. Pero calquera día aparece por aí Balbino, con 84 anos e medio como a nós, reclamando, entre outras cousas, os dereitos de autor, e iso vai ser un problema tremendo. Bueno, non sabemos se as memorias son de Balbino ou as memorias ponnas na boca de Balbino Xosé Neira Vilas. En todo caso, Balbino é un camarada noso, é un home que ve o mundo desde abaixo, un home que ten conciencia de clase, e un home, un neno, un adolescente, que ten un sentido da rebelión, de que o mundo está mal feito, de que o mundo ten que ser de outra maneira, de que o mundo ten que ser de outro xeito. E este é o Xosé Neira Vilas, que ten a sorte de casar con Alicia, e que logo teñen a sorte de que van a Cuba, que está estreando a revolución,
quizáis o feito máis romántico que se ten dado na historia da humanidade. Porque eu, que daquela era moito máis novo, indo ao hoxe, eu sei como bateu no noso corazón unha revolución que ademais falaba nun idioma que nós sabíamos. Era un idioma que, por outra parte, era o idioma dun dos seus líderes cando os seus pais vivían en Galicia, na provincia de Lugo. Por lo tanto, en ese momento, Neira Vilas chega de ganchete de Anísia Miranda, pero eu non sei se quen casou con Anísia Miranda foi Neira Vilas ou Balbino. Habería que preguntar por a parroquia. Chegan a Cuba, aquela Cuba, e aquela Cuba evidentemente está incitando constantemente o noso escritor, en todo caso, a que non se esqueza de Balbino, para que Balbino, con aquela concepción do mundo e das cousas, siga escribindo. Esta é unha das originalidades de Xosé Neira Vila, a quen estamos homenaxeando, a quen están homenaxeando estas xentes de Podeso, e onde todo é grande, desde a presentadora que é o sumum da simpatía, que creo que se chama María Xosé, preguntei polo seu apelido, pero xa o memorizarei, hasta a última pandereteira, pasando polas meniñas do teatro, polas que representaron a peciña teatral de Anísia, etc. Eu podría seguir falando, pero pensen que aquí, señoras e señores organizadores deste acto, trouxeron, menos no meu caso, a mellor xente do mundo. Trouxeron a Luz. A Luz coñecina eu no ano 67 en París. Era o ano en que se lle dedicaba o Día das Letras Galegas a Curros Enríquez, e eu falaba ali, porque non sei se era só que quen organizou aquel acto foi o Partido Comunista. Por un comunista que había no Grove que estaba exiliado, que se chamaba Ramón Garrido, que pasa que non se podía decir, porque o Partido Comunista de España, ao que pertencía no ano 62, pois estaba prohibido en Francia. E ali recitou un poema que me gustaría recuperar, Luz, un poema dedicado a Curros Enríquez, que foi unha das musas máis rebeldes que ten dado a nosa poesía. E ademais de pandereteiras que desconecía, de gaiteiros que desconecía, de bandas de música que desconecía, trouxeron a Mini e Melo. Mini e Melo, que son algúns dos cantantes máis detestados de Galicia. Máis detestados, desgraciadamente, pola minoría que goberna Galicia. Porque cando os ven vostedes na televisión, cando os ven en grandes eventos, por exemplo, cantando no Club Financeiro de Vigo, supoño que non. Bueno, porque cantan o que cantan. Os estuveron moi moderados, casi estuveron de dereitas. Menos, no poema Irmãos, que ese vai a misa. Ese vai directiño a misa da Revolución. Así que aquí está o mellor do mellor do mellor. Felizmente tamén temos connosco o cónsul de Vigo, perdón, o cónsul é que o coñecen en Vigo hai poucos días, un acto en que tomaba posesión para a nosa organización, o presidente Maduro en Venezuela. Sei que acaba de chegar, hai uns meses ou un pouco máis, por lo tanto non deixa de ser este un acto de benvida. Eu prometinlle que lle faría unha visita en breve, e así o farei, e como lle dixen a súa señora esposa, elles de levar un libro que lles vai gustar moito, porque preguntoume ela quen era o autor do poema Irmãos, dixen da música Mini e Melo, pero da letra é un gran poeta civil de Galicia que se chama Celso Emilio Ferreiro. E Celso Emilio Ferreiro fixo un poema excelso a Ernesto Che Guevara, e publicouse aquí, señor cónsul, na Universidade de Santiago, alá polo ano 94, ou así, un volumen, o conxunto de poemas en galego que hai, deso sabe moito Neira Vilas, porque primeiro unha boa parte deles publicounos na Habana, e ali aparecen ilustrados. Logo fixos unha edición bilingüe, e exemplares desa edición figuraron hai cousa de 5 ou 6 anos cando se celebrou na Habana unha feira do libro en que o país, a cultura invitada era daquela Galicia. Pero eu teño
para vostedes un exemplar, porque eu sabía que iba a haber un cónsul novo, porque aí sabemos todo. E dixo, bueno, vou reservar un destes exemplares para cando veña o cónsul novo e lean, entre outros, ademais dun poema de Neira Vilas, outro de Méndez Ferrín, un de Alfredo Conde, estou citando un de memoria en tempo que non vexo este libro, leva un prólogo meu, hai un poema extraordinario que eu non sei se alguna vez cantaron Mini e Melo, o poema de Celos Comilio, pero cantarán. E dito isto, eu prácticamente me despido, pero cheguei aquí a Codeso con este libriño, porque eu tamén quería agasallar unha cousa física a Pepe Neira Vilas, porque ele non sabe que hai cousa de 5 ou 6 meses houbo un congreso na Universidade de Salamanca sobre un gran novelista brasileiro, comunista, Xorxe Amado, que era o centenario do seu nacemento. En un deses traballos, que quizáis é o traballo que eu expuxen e que está recolleito aquí, fálase de moitas cousas que teñen que ver con Xorxe Amado en Galicia, pero aí aparece o nome de Neira Vilas. Por lo tanto, Pepe, eu deixo este libriño para ti, porque ni siquiera teñas noticias.